pois seguimos na festa deste Land Rover de xoves, e digo festa porque vamos xogar a túa cara faiseme coñecida, e iso sempre é moi divertido, por moitas cousas, pero sobre todo porque está a nosa xefa do xurado, que é a grandísima Paca! Que tal, Paca? Moi ben. Como estás? Non sabía que facer contigo. Ponte de pé, pareces Nicolas Cage naquela película cunha chaqueta de serpiente. Sí. Que ben che queda. Verdad que sí? Que tal estás? Ai, moi ben. Sabes quen vai estar de xurado xe contigo? Dixeronme, pero xa non me acordo. Ostra. Coxe ven un xurado moi profesional, Xente moi buena, Xente da Panorama, xente da Nova Galega, Escola Nova Galega de Danza, xente moi buena, E sabes o que van cantar hoxe Eva Iglesias? Que era sorpresa. Vas flipar, Vas flipar. Que o iban a facer de maravilla. Vas flipar, que eu estuve nos ensayos, é espectacular o de hoxe. Pórtate ben, Sempre vale? dixo mismo. Sí, é verdade. Porque na televisión sempre facemos así, e habrá grande sorpresa. Pois non hai unha mierda. Vaiche gustar o xurado porque este sábado estrease na Televisión de Galicia Bailamos, un programón de xente nova bailando que é espectacular, e teñen un xurado e un presentador espectacular, e están aquí para promocionar a estrea deste sábado. Así que recibimos xa no plató de Land Rover, hoxe veñen pintar a Mona Land Rover, o seu presentador Arturo Fernández e os membros do xurado Tania Zapata e Jaime Pardo. Benvidos, que tal, Tania? Moi ben, e ti? Como estás? Moi ben. Que tal? Como estás? Benvido, que tal, Arturo? Welcome. ¡Qué maravilla! Que guapos vides, ¿no? Moitas grazas. Para ocasión, para ocasión. Bueno, Situos, este sábado bailamos, presentará noso compañeiro Arturo e membros do xurado, estuvo Poti aquí a semana pasada, estuvo Gran Poti Castillo, que será membro do xurado, Tania vai ser membro do xurado tamén, seguro que lle sona a cara da Orquestra Panorama. Home, sí ou non? como non? Aquí está, estará Tania, e desde a Escola Galega de Danza estará tamén Jaime Pablo, que... E vamos dicir que me dixo Poti que flipara. Por? Me dixo Poti que flipara porque, claro, dicía Poti, é a primeira vez que vexo que, claro, non sabían bailar ningún dos que, ou prácticamente non sabían bailar. Sí, é certo. Non sabía, había pouca xente que sabía bailar, a verdade. Pero, Pouca xente. pero teño que dicir que o nivel non está baixo. Se melloraron, É que sabes que pasa, Roberto? Este é un dos temas de discusión que temos... Que eu teño moita gana de ver o programa por eso, porque cando me dixo Poti, é que había moitos que non bailaran nunca. Quero ver eso. Que non saben bailar. Inda por riba bailan eso, en parella. Bueno, pues... Dous que non Que é teñen máis nin difícil idea. aínda. Que eso, bueno, porque claro, ti cando bailas con alguén está ben, porque, bueno, Claro, se que bailas te ti solo... eleva, sabes, podes bueno, vale, hai sí. unha conexión. Pero se non sabes... Pero penso madriña. que aprenderon moitísimo, que cada gala o nivel foi aumentando, e que tedes que Sí, ver. a ver, esta non foi unha gran presentación dos concursantes, teño que dicir. Bueno, pero é que os concursantes saberánse este sábado, porque o primeiro programa é como un casting do que van quedar os concursantes finais. Efectivamente, entran 16 que van entrar no casting e deses quedan 12. E eu teño que dicir que discuto moito con Jaime Pablo, porque o meu xuizo, pero eso, o meu xuizo é un xurado quizáis un pouco excesivamente duro xa só polo que acaba de dicir. Pero bueno, porque saben do que vai. Pero a xente terá que velo e terá que ver as valoracións de Jaime Pablo. Non somos duros. Somos normales. Non somos duros. Claro. Eu digo que non son duros, son Os niveis sinceros, realistas. Cada un non pon o co que ven. nivel. Vamos falando do bailamos, pero mentres queremos que fagades de xurado no concurso que temos nos aquí, que a túa cara faiseme coñecida, non é de baile, é de canto, pero creo que se vos vai dar ben tamén. Podes poñer aos vosos sitios, por favor, por aí. Veña. Tania, Julio. E tú quedas comigo aquí. Moi ben, perfecto. Que tal? Porque Tania e Jaime, pues, podedes xulgar de cantar igual. Vosotros sois profesionalísimos. Isto é, chamase a túa cara faiseme coñecida e non ten nada que ver con tu cara me suena, non ten nada que ver.
É unha cousa completamente contraria. Vos teredes que ir xulgando a puesta en escena, o que fagan, e Paca, pois... Mira, perdona. A mí siempre me ponéis la estropeada. Pois empezamos ben. É que Se sempre me estropeas, che siempre pasa me algo, ponéis la Paca. pocha. Isto Tedes todos os números. vamos a pasar ao noso Temos. equipo de I más D más I más U, que xa cho a Mira, maneira. e xa vos digo, perdona, Roberto, mira, aquí... Pero agora non hai que puntuar, agora solo é ver. Claro, pero pero aquí hai moitas despois, opcións. Apostamos algo a que das opcións este 10 non sale nin de broma por Paca, parte de Jaime. ahora, E se non ahora, o tempo. ahora é solo ver Xa, xa. e valorar, vale? A primeira, cal é? A primeira é... Ostras, este é brutal, Acordádevos do aquel mítico tema de Héroes del Silencio que cantaba Bunbury entre dos tierras? Vamos a recordar, mira, esto. Mítica. Mítica. Clásico. Na panorama, Clásico. na panorama, Na panorama tocamos. cantada. Claro. Unha pregunta, Roberto. En Bailamos de premio temos 10.000 euros para o gañador. Aquí a canto ascendería o Moito montante? máis. Sí, por pregunta. Non che podo dicir canto porque varía, cada día varía, entonces que che podo dicir. O que sí podo che dicir que aquí arranca a túa cara, faíseme coñecida. Vamos a ver. Ai, xa pensei que iba a entrar Roy, xa. Un aplauso para Roy Méndez. ¡Oh! Xa empezamos ben. Oh. Mi madriña querida. Viñéchete arriba e... Bueno. Igual ten que ser en playback, non? Porque o micro ahora... A ver, queres probar o micro, a ver si vai? Como está, Roy? Ben. Podría ser Bunbury ou Tino Casal tamén. Jack Sparrow. Estás preparado? Sí, sí. Venga. Roy Méndez Espera, interpreta a Enrique Bunbury en Entre dos tierras. ¡Vamos! Te puedes vender, cualquier oferta es buena si quieres poder. Y qué fácil es abrir tanto la boca para opinar. Déjame decirle que yo no tengo de verte caer. Si yo no tengo la culpa de verte caer, entre dos tierras estás y no dejas aire que respira. Entre dos tierras estás y no dejas aire que respira. Que nivel, non? Mi madriña querida. Maravilla, ven por aquí, Roy. Qué maravilla, ¿eh? Sí, a verdade é que sí. Y mira que no ensayo ata dudou de si facer esta canción de Héroes del Silencio por Rafael. Ah, sí, porque tamén invito a Rafael, sí. Pero mellor así. Tania, ¿qué tal? Vamos con valoración, parece. Unha valoración precisa, dime, que queres? No, que me sorprendeu. Podes valoralo, se queres, No, é que eu lle vin posturas na espalda que non sabía nin que existían. Porque pensei que se nos iba a Porque desmontar. un muri ten moita flexión nun bar. Tiña. Artur, eso é o problema das rodillas. Ai, o A sea, colocación das rodillas. é que por ese é un eso dos dobla. problemas de Bailamos de sempre. O xeonllo. Pero Aí ten un problemilla os xeonllos son xa. importantes para o baile. Sí, sí. Moi Bueno, importante. es que aí 50%. está revirado, pero...
Non sei como si se mantén que de che pareceu? A ver, a Valoración. mí, a verdade é que gustoume, é que Roy ten unhas habilidades interpretativas moi boas, e penso que todo o que lle falta no baile, que é moitísimo, Bueno, pois o estuvo en gaña... Bailamos Celebrity, Sí, pero bueno... E quedou síguelle 13º. faltando... Ah, Por iso. Entón, todo o que non ten no baile, pois o gaña Sí, facendo todo. Sí, basicamente. moi ben, sí. Como biche? Sí, a verdade é que a imitación moi boa. Si teño que despois empezar a valorar todos esos movimentos que estivestes a facer aí, Sí. eso é... Pero el fainos así, creo. Sí, é que Sí, pero fai cuidado, porque hai momentos que as rodillas, sabes, todo xusto, claro, ahora tes que estirar. Fíache de Porque e mañá tes que quitar dous carros de esterco, non? Claro, eso te fastidia, non? Quen é o malo, xurado malo, no? En Tens que Bailamos. estirar aí. Sen dúbida alguna, Xaime Pablo Díaz. Xaime, Pero malo, malo. malísimo. Non son malos. No, malo No, tampouco. sempre hai un máis malo. Son sincero. Vale. É realista co que veixo. Poti é o bueno. Poti é un buenazo. E Tania, A ver, A do non, medio. a boa son eu. Vale, tú és a Oti boa, é vale. Ao menos o o listón é o que alocado. ten máis alto. pois atención que a nosa paca. Paca, aflójale. Roy e Maseo temos un problema. Moita Porque tensión. nos gustamos, pero parecemos unha atrapallada. É peor que Jaime. É que usa palabras técnicas, usa palabras moi técnicas Isto é maravilloso. que a veces non se comprende, non? Pero a imitación E está escucha, ben. verdad, unha atrapallada? Eu non podo decir outra cousa. Pero como pudeche chegar de nos gustamos atrapallada na mesma Bueno, por frase? eso non ten nada Vale, que vale, ver. vale. Pues nada, un aplauso para Roy Méndez. Moita sorte, amigo. Pobrinho. Neste momento abandona o plató Néstor porque hai unha sorpresa final. Sabías algo desto? No, non sei nada. No, pues Néstor ten que marchar porque hai unha sorpresa final. Fora de concurso. Fora de concurso, Sí. vale. Vamos ca seguinte, a seguinte cal é? Guau, vaya artistaza tamén, Lola Índigo, ya no quiero más, este tema de Lola Índigo. Pero yo he estado notando que É estaba unha bailarina espectacular tamén, non? que yo bailaba pa' ti nada más. No de ti yo ya no quiero nada, yo ya no quiero nada. Espectacular, ahí está. Lola Índigo cantando, bailando. Bueno, ela era bailarina en orixe, creo, non? Sí, ela primeiro foi bailarina e logo cantante. Pero cuidado porque vai entrar Lola Índigo, que vai interpretar Rocío Varela, e ao corpo de baile coñimos a dúas persoas do público. Bueno, é un pouco que fixestes en Bailamos. Coñemos a xente que nunca bailara. Non? Non, Sí, hai, bueno, xente, pero- hai xente que bailou tamén, e Aí que sí, baila había- actualmente no, e y que ahora, se adica a iso. falando en serio, hai por lo menos 4 o 5 bailarines Había profesionais. parte de sí. xente bailaba xa Sí, e parte non. sí, sí. Claro, e o abanico é como moi amplio. O noso non, o noso es que Bueno, creo. Pero bueno, hai que xente din, que lle pon moitas ganas. Entón, eso houbo que collelos tamén. Como Roy, por exemplo. Pois, Roy que lle puxo ganas, sí. aplauso grande para Lola Índigo, Rocío Varela e o seu corpo de baile. Aplauso por... Concha, métete para ali un pouco, métete. Vete, vai. Pero aparte unha maravilla, dúas mariscadoras de corpo de baile, isto é unha espectacular, non molaría un corpo de baile de mariscadoras bailando aí? Sí. Estaría guapo. Sería toda unha peza, Bueno, isto pode pasar calquera cousa. Rocío, a ti mola che Lola Índigo, supoño, non? Sí. É unha crack, Sí. Veña, pues vamos a ver a Rocío Varela interpretando a Lola Índigo, ya no quiero nada. Vamos. Me vienes a buscar, ahora sí me vas a encontrar. Mime conmigo lo que te digo, sola sin nadie más. Esa es la situación, no me des una explicación, no. En la baraja la reina soy yo, pero yo he estado notando que estabas imaginando que yo bailaba para ti nada más. Yo de ti yo ya no quiero nada, yo
Yo ya no quiero nada. ¡Vámonos! Yo ya no quiero nada. ¡Vámonos! Yo ya no quiero nada. Moi vos, Polín. Gracias, Rocío, ven por aquí, Rocío. Parabéns, Rocío. Claro, es que a veces dicen que o baile é actitude, Sí. pero Bueno, non non chega a todo. veces que a No, actitude. claro. Porque eu Aquí- teño moi boa actitude, pero non sei bailar. Pero Bueno, actitude... pero eso é importante, porque aquí o corpo de baile foi O maravilloso. corpo de baile non marche. O corpo de baile, que veñan pa aquí que non marche. Vídemos. Non marche que si marchan agora detemos a policía. A mí gustoume moito o corpo de baile, Verás. Non sei en que ides facer o ano que ven, pero si estades libres, igual poderíades vir o casting de Bailamos, porque xa sodes moi boas, pero aínda tedes marxe de mellora. Non, Así que, sí. non era... Xa. Sí. Pero digo, non era a primeira vez que bailabades, non, era a segunda. No. Moi ben. O sea que a coreografía inventabádela, máis ou menos, no... Tania, podes valorar por unha parte Rocío, se queres, e por outra parte o corpo de A baile. ver, Rocío é espléndida, ela é espléndida. Claro, eu a coñezo, somos compañeiras de profesión. Coincidistes cantando algunha vez? Creo que a Hai fai unha dos... vez, sí, unha vez, sí. unha vez, pero non coincidimos moito. Pero eu a vexo, a sigo en carai. redes, é moi ben. É verdade que vou vos dar un consello. Ana María, ponte un pouco para ali, porque Ana non... María, Cando vaiades sin ensaiar, non o digades. Nunca, eso é un truco. Sí, porque xa se nota, non fai falta... non é necesario dicilo. Bueno, pero eu diré unha cousa, como coreógrafas funcionaron Sí. ben porque foron inventando coreografías, ya no quiero nada, fustes aí Boa buscando que había que facer. Boa Muy ben. creatividade. Actitude. Sí, que esa creatividade, en realidad, todo o que sacaron aí foi creatividade. Sorpréndeme que Jaime este A ver que dando di Jaime, a ver que di. unha valoración A ver que di positiva. Jaime. Non, a ver, a mí me gustou, sí que Lola non a vin, vale, faltan aí os movementos dela, porque estivemos vendo o vídeo, pero hai que traballar as cadeiras, hai que traballar cousiñas, pero me esas quedo porque cadeiras. despois, aparte de, claro, me leva a visión, se me vai a as bailarinas profesionais que tes aí ao teu lado. Esta noite. É que así non se pode. Así non se pode. Pero bailaron ben, con boa actitude, Bailaron moi ben. Tede cuidado ahora con Paca. As bailarinas fabulosas, eh? Vaya por ti, Rocío. As bailarinas agora. Non te pases, Rocío. porque a Rocío sempre lle dar moita Non, caña. non é verdad. Hoxe me recordaba unha empanada de bacalao. Porque mira, o bacalao está bo, a empanada tamén, pero xuntos a mí non me gustan. A empanada. Entonces ti bailaches ben, eu non digo como eles, bailaches ben, pero a cantar non se te eu. Eu non oía a túa voz. É unha canción exixente tamén, Pero- afinar bailando Ela con estaba bacalao cantando en tamén. directo, cantando, Sí, bailando. xa o sei, pero eu non a oía. Isto é un concurso de baile, non é un... Oi, perdón, Tú que de estabas canto. estabas vendo a televisión nese momento. Non, eu estaba vendo a ela, pero non a oía. Pero Isto entón, non é un gustouche concurso de ou baile. non che gustou? Como a da empanada regular. Campanada de bacalao. Sin pasas. Aplauso grande para Rocío Varela e seu grupo de baile. Moita sorte, Rocío. Gracias. Carai, que xurado máis exixente tes aquí ti tamén, Bueno, calquera dos tres, Paca, para Bailamos tamén. É que a xente cando canta e baila ao mesmo tempo, sempre hai moita xente que di, eso é pleiba, porque non se pode cantar e bailar así ao mesmo tempo. E hai xente que non, hai xente que é capaz. Claro, No, e de feito na na panorama panorama mismo. todo o tempo. Pero é complicado, sobre todo as respiracións, a moi Claro, como coordinación, faz para respirar? A ver, eu non o sei porque eu solo bailo, non canto, pero sí que é verdade que nos ensaios moitas veces hai que adaptar as coreografías aos cantantes porque Cando ves a Shakira saltando por todos os sitios e cantando. Pois supoño que experiencia, Bueno, ¿no? ao final é ensayo. Claro, ensayo, ensayo. traballo, hollín e play. No. Reforzo vocal, Tú sí. crees? Que é reforzo vocal? Pois un reforzo dunha vocal. Os coros por baixo. No, leva, por exemplo, cando non cantan, aparece a voz original. Eso faise moito. Xa, pero cando non cantan, pois quita. Xa, pero que non é sempre así, vale? Bueno, vamos ca penúltima concursante que vai cantar, atención.
Atención ao que vai cantar a seguinte participante, este temazo de María Jiménez, mira, mira. Se acabó, Cuidado. porque yo me lo propuse y sufrí, como nadie había sufrido y mi piel se quedaba vacía y sola, desahuciada en el olvido y después de luchar contra la muerte empecé a recuperarme un poco y olvidé todo lo que te quería y ahora ya, mi mundo es otro. Esto vai ser espectacular, porque vai interpretar a María Jiménez, a grandísima, non menos grande que María Jiménez, Eva Iglesias! ¡Ole! ¡Guau, cómo mola! ¡Qué chulo, Muy buenas noches a todos. ¡Ole! ¡Ole, qué chulada, ¡Qué bonito, qué bonito! Bueno, temazo, temazo. Disfrútenlo ustedes na casa tamén. Eva Iglesias por María Jiménez. Se acabó. Ole. Todo lo que yo te haga, antes ya tú me lo hiciste. Y ahora, ¿qué quieres conmigo si tú para mí no existes? Yo soy mejor persona, pues no quiero hacerte daño. Solo sé que no te quiero, mi amor. Se fue con los años, se acabó. Porque yo me lo propuse y sufrí como nadie había sufrido y mi piel se quedó vacía y sola, desahuciada en el olvido. Y después de luchar contra la muerte empecé a recuperarme un poco y olvidé todo lo que te quería y ahora ya mi mundo es otro. Tremendo, Oh. Brutal, Eva. E digo unha cousa, se me permites. Eu aquí ven a Eva María Iglesias Jiménez. ¡Ole! Brutal. ¡Qué barbaridad! Hai Hola a pouco que todos, dicir, que tal? Pouquiño que dicir. A ver, de canto, eu teño pouco que dicir, pero é espléndido. Sí, a a verdade verdade. que impresionante, Flipei. menuda voz. Menuda É voz. verdade que no baile pedíame... María Jiménez movías espectacular, Sí, pero pedíame aí Era unha showman, unhas mans flamenquiñas, non? Sí, a min tamén, o carallo ir a ritmo, a base. Claro. Hai un ole... Que vos faltou un zapateado ou algo así? Notase despois cando estás camiñando de lado, que hai un problemiña cos tacóns, parece. No. Non. No, María Jiménez movíase moi ben, Dende aquí pero a verdad... se movía moi ben. Moi ben. E todo Pero a o verdad show que sempre que levaba un montaba par de ela. licas de limón. Sí, exacto. E por eso se movía mellor, Era unha máquina. A ver que di Paca. Bueno, a min dame noxo. Non porque o faga mal, porque inda que lle quera decir algo malo non podo, porque o fai todo de maravilla. Bordón, no. É así. Ai, Paca. Impresionante poder vivir neste plató e oír cantar en directo a esta monstrua que é Eva Iglesias. Aplauso grande para Eva. Esta era a penúltima. Ostras, así como me sento agora. Ahora que temos unha sorpresa que non saben eles. Bueno, non sei, Eva, se o Eu sabe. sí que o sei. Tú sabes, Rocío. Ah, non me cheo.
É que hai unha sorpresa que non se fixo no ensayo. Hai un tema final que non saben cal é. O último concursante vai cantar este tema famoso do gran artista Roy. Vamos a ver. ¿Qué? Muy fuerte nuestra comunicación. Soy un desastre. Culpo a mi deficiente atención por no llamarte. Desbloquear todos mis sentimientos. No fijarme solo en los defectos. Necesito más tiempo para no volver a ser un perfecto desastre. ¡Buah, qué épico, eh! Y para interpretar ao grandísimo Roy, temos a Néstor Pardo. ¡Dios, qué locura! ¿Qué pasa, doctor? ¿Qué tal, Néstor? Doctor. Bien, bien, bien. Oye, tuvimos... Espera. Tuvemos dudas, verdad, de si facelo moi parodia ou de si facelo ben para imitalo ben. Claro que sí, cirujano. En que quedamos ao final? Non o sei. Cirujano. Bueno, vai a facer o mellor posible. Néstor Pardo interpreta a Roy Méndez. Me da pereza ir a una cita y que me rompan el corazón. Por eso siempre reservo un sitio que tenga opción de cancelación. Ya casi nadie me hace tener esa sensación. Ser un cobarde no es una opción. Mi fuerte no es la comunicación. Soy un desastre. Culpo a mi déficit de atención por no llamarte. Desbloquear todos mis sentimientos, no fijarme solo en los efectos. Necesito más tiempo para no volver a ser un perfecto desastre. ¡Titán! ¡Qué locura! Gracias, Néstor Pardo, ven para acá. ¡Fuah! Que che parece, Arturo? Podedes acercarnos porque non distingo un do outro, a ver, por vernos. Titán! Increíble. Titán, cirujano. Impresionante, membro do xurado. O mellor. Tania. O mellor. Gracias. Sin duda. Pero Era tamén... difícil porque tuvo que ensayar a escondidas sin que se enterara Roy toda a tarde, non pudo ensayar aquí, tuvo que facer todo escondido. Eu entendo, pero pouco baile, Pouco baile. Pouco baile. En bailamos esto non valería. Xa. Pero Non que vale. no vídeo está así, entón... Sí, ceñuse original, eh? No, faltalle cousas, Que ti estás... Non falta nada. É que eu movimento de xeonllo. penso que deberías de meter bailarís Faltalle- nas túas xiras, nos teus videoclips. Sí, a mí me gustaría poñer en valor porque é un tema moi complicado de cantar. E a nivel compositivo ten moitos matices. Que tío. Cirujano. Vamos ahora loco, ca bestia negra de Néstor Pardo, que é Paca. Tenme unha rabia que non me pode tragar. Tenche rabia, sí que ten rabia. Mira, vou che dicir unha cousa. Comparado con Roy, eres como un ovo sin sal. Esa foi Paca. Aplauso grande para Néstor Pardo. Vita, Paca. Poñedos aí. Certeiras, Pero el concursa. Quedanos pouco tempo, que poñemos aí, vamos a ver quen gana. Menos mal. Antes de dar o ganador, este sábado estrease un programa que ten unha pintaza brutal. Están aquí parte do seu equipo, porque hai Menos moita mal que xente, Paco parte non se que nos xuntou falta con aí. Jaime, senón... Quen? Que menos mal que non estades xuntos no Sí, xurado de das bailamos, senón... miñas, a verdade é que das miñas. É que teño, temos unha promo de 40 segundos preciosa do Bailamos. Moi ben, moi ben. Do que algo do que vades ver este sábado na televisión de Galicia. Mirade para aí, porque vamos con ele. Mirade.
16 aspirantes que se xogan todo nunha actuación. Só poden quedar 12. Ante o xurado máis implacable da televisión de Galicia. Para min sería un non. Hai que tener morro para hacer lo que has hecho. E 10.000 euros pro gañador. Isto é danza. Volve, bailamos. Este sábado á noite na televisión de Galicia. Que ganas, Aí contra Que os ganas. décimos disfrutar e vivir. Aparte, un programa moi especial porque se elixen os concursantes que quedarán. E cuidado que engancha, Vale, non temos tempo, entón vamos facer unha cousa. Como non temos tempo, que vamos completamente fora de tempo, vamos facer o seguinte. Tania, por favor, está preparada? Quero puntos, que me dedes os 3 puntos para os 3 ao mesmo tempo, vale? Estáis preparados os 3 ao mesmo tempo? Puntuación, por favor, para Eva Iglesias. ¡Ganadora, Eva Iglesias! ¡Bravo, Eva! Gracias, Arturo. Vémonos o sábado. O sábado. Gracias, Tania. Gracias. Vémonos o sábado na televisión de Galicia Bailamos. Ahora quedan con Somos Animais. Somos Animais, na televisión de Galicia. Chao.